sociais para gastos sociais extraordinarios do exercicio 2026. Tal como se tratou na comisión correspondente, e como teñen na documentación referida no expediente, pois dispoñemos de 68.922,37 para realizar a cobertura de gastos correntes por valor de 64.744 e 4.177 para adquisición de equipamento. Se lles parece ben, voulle decir a que se dedicaría. Esta proposta está redactada en función das necesidades que se nos fixeron saber dentro do Departamento de Servicios Sociais. Entón, pois, habría un capítulo de axudas de emerxencia e necesidade social que están fundamentadas en necesidades detectadas en unidades familiares, en ingresos ou con baixos ingresos que non poden asumir gastos que cubren as necesidades básicas de vivenda, alimentación, escolares, sociosanitarios ou outros de análoga natureza. Son gastos dos programas de emerxencia social e tamén para o programa de intermediación intercultural Conquistando Babel. Son actividades de alfabetización de castelán e galego que melloren a capacidade que teñen as persoas migrantes, sobre todo para relacionarse aquí. E tamén o programa de asesoramento para persoas migrantes que está prestado pola entidade Arraiadas. Como ven, son necesidades moi sensibles e é o que nos transmiten de servicios sociais onde necesitan precisamente destes recursos. Máis nada, se nos parece, abrimos unha quenda de intervencións. Venegar. Bueno, varios puntos a destacar. Primeiro, o que ten a ver coa propia convocatoria do Pleno para a aprobación deste plan, que foi notificado ao Concello pola propia Deputación nunha circular enviada o 5 de decembro. Tendo en conta que o prazo para a súa solicitude remata mañá, 16 de xaneiro, queremos denunciar unha vez máis a utilización malintencionada e utilizada como método de presión para a súa aprobación por imposicións de tempos. Desde o pasado 5 de decembro, tempo tiveron para informar a oposición, máximo cando vostedes non teñen maioría absoluta para poder aprobarse en apoios, e valorar o mellor xeito de investimento destes cartos, 68.922,37, e as necesidades do Concello neste ámbito. E segundo, ao que se refire á proposta que traen ao Pleno. Nos informes que nos entregan pretenden destinar unha partida de algo máis de 4.000 euros aos chamados botóns do pánico, dispositivos destinados ás traballadoras do SAF, e o resto marcado en gasto corrente aos programas de intermediación intercultural Conquistando Babel e programa de asesoramento a persoas migrantes, que no propio informe indican que non puido levarse a cabo por quedar deserto as dúas convocatorias anteriores onde se pretendeu instalar, polo que os cartos se destinaron a outro gasto corrente ao seu Antonio. Se este goberno funcionase como debería, con transparencia, con diálogo, con cooperación co resto da corporación municipal, podería ter preparado o documento de solicitude coas achegas do resto dos grupos e, como exemplos, poñerei un par delas do BNG. O BNG non cree que os programas que traen esta proposta non sexan necesarios, mas se levan dúas convocatorias desertos, será que algo falla. Unha reflexión non vexo que se faga este equipo de goberno a este respecto. Sen embargo, este Concello ten unha serie de carencias que parece pasan desapercibidas para o goberno ou non queren abordar. E algunhas delas serían abordar as necesidades de apoio ás familias cuidadoras de persoas con dependencia ou diversidade funcional ao seu cargo que precisen de apoios extraordinarios coa finalidade de dar un respiro e facilitar a súa conciliación familiar a través de axudas individuais non suxeitas a prazos limitados para dar atención a situacións sobrevida e con dificultades económicas para facer fronte ao gasto derivado do servicio de atención. Apoios para gastos derivados do servicio de respiro, estancias, apoios puntuais e de acompañamentos temporais. Trataríase de facilitar un apoio de carácter non permanente dirixido aos familiares que conviven con persoas con discapacidade e ou dependencia, co fin de facilitar a conciliación da súa vida persoal, familiar ou de carácter urxente non cubertas por outras administracións, co obxectivo de reducir o risco de estalo
a que conviva con familiares, cuidadores que requiran tempo de descanso ou necesidade de conciliación laboral, enfermidade ou hospitalización ou atravesen por circunstancias sociofamiliares de precariedade económica. Tamén pensamos na concesión de axudas individuais en régimen de concorrencia competitiva de carácter non periódico para persoas en situación de dependencia ou de discapacidade empadroadas no Concello de Padrón. A finalidade destas axudas é a de colaborar en sufragar determinados gastos, apoiar a persoa na adquisición con axudas técnicas ou produtos de apoio para o normal desenvolvemento da vida diaria, facilitar adaptacións funcionais do fogar e a eliminación de barreiras arquitectónicas e de comunicación no interior da vivenda e no exterior, sempre que a zona onde se realiza a actuación sexa de carácter privativo, que contribúan a mellorar a autonomía persoal e a previr situacións de dependencia maiores, así como mellorar a súa accesibilidade. Necesidades de servicios por situacións sobrevidas de carácter urgente, tales como a adaptación funcional do fogar e supresión de barreiras arquitectónicas e de comunicación da vivenda, como a adquisición, instalación e adaptacións de mecanismos e útiles necesarios para procurar a maior autonomía posible nas actividades da vida diaria na vivenda habitual, etc. A adquisición de prótesis dentais e ou audífonos non previstas no sistema sanitario, a adquisición de axudas técnicas ou produtos de apoio de uso persoal e intransferible. Enténdese por isto calquera produto, dispositivo, equipamento, instrumento fabricado especialmente ou disponible no mercado para previr, compensar, controlar, mitigar ou neutralizar deficiencias ou limitacións nas actividades da vida diaria. Estas serían algunhas das propostas do BNG para o gasto deste plan da Deputación, mas vostedes, unha vez máis, escolleron ir por libre, pechar os ollos e os ouvidos ás demandas do resto dos grupos, utilizar os tempos como arma de presión para forzar un cheque en branco que unha e outra vez, dende o inicio do mandato, o BNG lles está lembrando que non o imos a facer. Agora virán con que hai unha man negra que lles impide sacar as cousas adiante, que hai un complot, e saberán vostedes que máis inventarán e repetirán unha e outra vez para xustificar a súa incapacidade de negociar, de escoitar, de gobernar con transparencia e pensando no conxunto da veciñanza, e non só para os seus posts, as súas fotos ou o seu autordomo. Por todo isto, o BNG votará non. O prazo remata mañá. Vostedes verán que queren facer. Grazas, Partido Popular. Moi ben. Bos días a todos e todas. Vamos a analizar o seguinte acordo que vostedes traemos aquí a debate e posterior votación para tamén justificar a nosa postura. Primeiro, como ben se dixo aquí, ábrese o plazo día 9 de decembro para presentar a documentación e fecha, teño entendido que fechaba hoxe, pero fechaba mañá. Eu creo que fechaba hoxe. Hoxe. Chegou nada, digo 5. Dous, vostede se queda de conta que está en minoría e nós sepamos que está en minoría, ainda que vostede parece que está actuando como se tuera a maioría. Non me quero imaginar se tega esa maioría. Pasaría un rodillo puro e duro. 3, non falou con nadie, polo que estamos escoitando ao concelleiro do BNG, non falou co BNG, nin falou co Partido Popular. Podríamos ter alternativas, como que acaba de expoñer a concelleiro do BNG, e nós tamén podríamos ter outras alternativas, pero tampouco aportaron información. E información como se aporta cando non se ten maioría, unha xunta de portavoces. A acabar este pleno, a rematar este pleno, temos unha xunta de portavoces para falar das obras do POS. Pois o mismo se podría facer. Se chegou a ese extremo, tamén porque se ten votado en contra. Pois o mismo se podría facer con respecto a esta temática do POS social. Consideramos, tendo esa xunta de portavoces, podrían explicarnos desde os servicios técnicos e os servicios sociales por que quedou deserta ese programa Babel na anterior convocatoria. Podrían explicarnos o porqué vai agora esas modificacións. Podrían explicarnos tamén o porqué a compra dese material tan necesario como son os reloxes antipánico ou outras alternativas que nós pudiéramos expoñer, calquer grupo da oposición, que os propios técnicos nos podrían avalar ou non, e nós
escoitando eles, pois poderíamos incluso ter un coñecemento máis importante e exhaustivo do que se trae hoxe aquí. Pero, bueno, como vostede leva actuando durante estes 2 anos e medio desta maneira, hoxe trae a pleno, apelo a súa proposta, que é a proposta, entendemos que é a proposta dos servicios técnicos, que temos que aceptala. Eu a veces me pregunto, cando preparo a intervención para o pleno, me pregunto se vostede o que está provocando é que votemos en contra. Máis dunha vez, considero porque que está esperando que haya ese titular Partido Popular e BNG volven a facer unha pinza e van a evitar que chegue unha subvención aos usuarios de servicios sociais de Padrón, como é neste caso. Eu creo que a veces creo que está chegando ese punto, porque da maneira que vostede está actuando, creo que é o que está pretendendo eso. Pero, bueno, o Partido Popular non o vai a conseguir. O Partido Popular vai a votar a favor, que o sepa. E non vai a votar a favor por vostede, ni por como están actuando. Vai a votar a favor polos usuarios, por estes veciños e veciñas de Padrón que non teñen culpa do que vostede está facendo. Por eles vamos a votar a favor. Entende? Por iso quería deixarlo ben claro que non pola súa actuación, senón porque consideramos que somos un partido responsable e eles non teñen a culpa de como vostede está actuando. Despois podrá decir, se tu era o Partido Socialista de Padrón, somos os máis cercanos a estas persoas máis desfavorecidas, comprobando pois, que na partida de emerxencia social, a propia, a específica de emerxencia social, é a mesma cuantía dende fai anos. Sin embargo, ese propio orzamento que vostedes aproban, invirten máis de 100.000 euros nas festas de Pascua. Pero, bueno, esa é a forma de actuar de vostedes e esa sería a forma de actuar a nosa. Tamén quería explicarle, por último, que sí que nos extraña que na página web do Concello está subido unha ordenanza, un proxecto de ordenanza reguladora para regular este tipo de axudas, na cal podemos comprobar que no apartado de normativas a exposición pública rematou o 10 de novembro do ano 2024, pois é unha maneira que debería terse actualizarse e aprobarse esa ordenanza, porque regularía e non daría pé a que estes gastos correntes, parte de algún destes gastos correntes, poidan ser dirixidos ad hoc dende a alcaldía. Pero, bueno, non me vou estender máis, porque consideramos dende o noso grupo municipal que en este caso será a única e a última vez que lle prestemos este apoio, non a vostede, que conste, non a vostede, nin ao seu goberno, senón aos veciños e veciñas de Padrón, e neste caso un colectivo que é dos máis desfavorecidos, que non teñen culpa da forma que vostede está actuando. Así que, polo tal, o Partido Popular vai a votar a favor. Ben, moitas grazas. Ben, varias cuestións que estiven aquí anotando. Certo que non teño moi claro cando abreu o plazo, pero, bueno, tivemos menos dun mes. Tiveron os servicios sociais menos dun mes para elaborar os informes preceptivos e determinar a que consideraban que era mellor dedicar estes recursos. Ten que decir que na comisión informativa ningún dos grupos achegou ninguna proposta, e para iso están as comisións. E aquí, cando se abriu a quenda de intervencións o luns, ninguén dixo nada. Bueno, vostede sí, preguntou se había informes, porque como non se leu ni sequera o expediente, non sabía os informes que había. O sea, que chegou aquí á comisión sin ninguna proposta e sin ter lido a documentación preceptiva. Bueno, non pasa nada. Agora, pois, traen este argumento en pleno. Pero, insisto, nin o BNG, nin o Partido Popular realizou ninguna proposta na comisión corresponde. O BNG contestarlle tamén que dixo que os dous programas que se plantexaban quedaron desertos. Non, quedou o de Conquistando Babel e o outro se está a desenvolver con normalidade a través de Arraiadas. Pero, insisto, isto está deseñado polos técnicos de servizos sociais e son menos de 70.000 euros. Por tanto, todas esas propostas que hoxe se sacou da manga o BNG, reformas en domicilios, compra de prótesis externas, tal, pois como comprenderá, con 68.000 euros, pois tampouco está, nin está pensado para isto, tampouco. Pero, bueno, vostedes traen aquí pois ese argumentario. Creo que votar en contra de estas propostas que, insisto, están realizadas polos técnicos que están en contacto continuo
que as familias e que saben perfectamente cales son as necesidades que teñen os nosos servizos sociais, pois é, e teño que decirlo, é mediocre. Realmente mediocre, porque non é, se utilizar isto para confrontar co goberno, a mí me parece, pois, en fin, algo pois, moi reprobable. E, bueno, creo que queda demostrado tamén que o BNG non quere realmente sacar adiante ningún tipo de proposta, porque está aí ao pleno, ni siquiera as presenta na comisión correspondente, non sabe ni siquiera cando pecha o prazo, porque non pecha mañá, señora Rei, pecha hoxe. Por tanto, sí que temos ese apremio de prazo, pero porque as propias bases da convocatoria pois son curtiñas en canto a prazos, non? Entón, pois, bueno, sairá adiante, porque teño entendido, co voto a favor do Partido Popular, finalmente, certo que as dúas forzas da oposición se abstiveron na comisión, agora modifican o seu voto, e, bueno, eu celebro pois, que se aprobe, porque isto non é para axudar a un goberno, isto é axudar para un montón de familias que o necesitan. Alguna cousa máis? Sí, por suposto. Adiante. Primeiro, esta é unha axuda que non ven de repente este ano. E, ademais, é increíble como manexa os prazos o seu antollo pensando que o resto da xente, sendo vostede, é idiota. Porque, por un lado, vostede di que os servicios técnicos de servicios sociais tiveran solo un mes para elaborar informes, para ver cales son as necesidades para cubrir, pero, sen embargo, vota en cara porque estas propostas non se presentaron na comisión informativa que foi o LUS, porque vostede pretende que o que todo un servicio técnico de un área do Concello lle leva un mes, vostede pretende que a oposición en 24 horas faga todo ese traballo. O sea, os tempos para vostede non é o mismo e xoga con eles, ademais, dunha maneira moi torticera. Eso para empezar. Segundo, comecei dicindo que non era, ou non comecei, pero dixen, que non é que non entendamos que sexa necesario. Claro que son necesarias. Estas e outras moitas actuacións. Pero vota en contra. Outras e moitas actuacións. O que voto en contra é da maneira de actuar deste goberno. Porque é a única maneira que temos de protestar, a non ser que rompa o pacto de goberno que temos asinado dende o principio de mandato, que, por certo, son a única que está cumplindo. Por que o que me queda? Ou acortar as alas aquí, que é onde teño posibilidade, ou de romper o pacto de goberno. Esas son as posibilidades que ten o BNG. E vostede, dunha maneira, ademais, insultante, pretende xogar con eso, para salirse ca súa. E lle vou a decir, non pone por diante os usuarios de servicios sociais, porque a vostede, os usuarios de servicios sociais, lle importan ben pouco. Porque se lle importaran un pouco, faría todo o posible, non solo para poder administrar os cartos que veñen todos os anos marcados pola Deputación, porque esta é unha subvención recorrente na Deputación de Coruña, senón intentar a cooperación co resto dos grupos para intentar buscar máis alternativas e máis cartos para poder cubrir realmente ou na maior posibilidade as necesidades que ten este Concello, que son moitas e están moi abandonadas. Vostede di que este orzamento que traen en esta subvención son menos de 70.000 euros e que eso non sirve para nada. Dígalle vostede a unha familia que teña un dependente ou a un... Non terminei a argumentación. Espere, no. Cando termine, me recriminará todo o que queira. Señora Rey, é que non pode poñer na miña boca cousas que non dixen. No, vostede sí. Señora Rey, non dixen en ningún momento que isto non servira para nada. Que non chegarían. Non é o mesmo, Bueno, vale. Disfrace, modifique e intente ahora justificar o que dixo. Dixo que todas estas opcións que eu puxen ahora mismo en riba da mesa non serían cubertas con estos 70.000. Modifíquelo como quiera.
modifíquelo como quere. E eu o que lle digo é, explíquelle vostede a unha familia que ten a unha persoa con discapacidade ou deficiente que necesita unha grúa para poder levantala e cumprir o seu aseamento diario. Porque, se somos sinceros, aquí estamos falando de atención a domicilio do SAF, que é insuficiente. Ben é certo que o SAF ten unha carencia porque quen ten que subvencionalo non o está subvencionando. Pero esa é unha carreira que para eso lle digo que necesita transparencia, diálogo e cooperación co resto dos grupos para poder intentar suplir esa carencia económica que debería vir da Xunta e non ven. Pero vostede non foi eso. Vostede aquí ataca como arma arrojadiza ao PP polo que lle compete, polas súas competencias da Xunta, e ao Bloque porque non lle alaba, non clarifica e non lle aplaude todas as súas actuacións, independentemente de que sexan ou non informadas. Dende o principio de mandato, porque eu non estou dicindo nada novo, dende o principio de mandato lle dixemos que o BNG non asinaba un cheque en branco. O BNG non asina un cheque en branco, non a vostede personalmente, sino a calquera goberno que este aí e que pretenda vir aquí e, alegando e justificando e amparándose baixo as necesidades da veciñanza, forzar polos prazos de tempo e forzar polas necesidades un voto a favor que a vostede realmente non lle importa. Porque, mire, vai a sacar isto polo voto a favor do Partido Popular. E entonces agora atacará solo o Bloque porque é irresponsable, denigrante e non sei que, porque vostede si pode decir todo o que lle apetezca. Se o PP votara en contra, o que estaría dicindo aí é, primeiro, que hai pinza, que temos un pacto, e ademais que tanto o PP como o BNG actúan e fan todo o posible por perxudicar a veciñanza, porque vostede está facendo todo o posible por sacar cousas a favor da veciñanza do Concello de Padrón. E non é certo, señor, por moito que repita. Por moito que un repite unha mentira, non deixa de ser unha mentira. As cousas se sacan con diálogo, con consenso, con transparencia, e non a correr, porque para vostedes un mes e para todo un servicio técnico dun área é tempo escaso, pero resulta que para o BNG 24 horas é máis que suficiente para lerse todos os informes, plantexar propostas e demais. E agora un último apunte, que non é a primeira vez que di en pleno, na comisión votaron unha cousa e no pleno votan outra. Llevou a lembrar unha vez máis, que xa llo dixo o secretario unha vez, a votación da comisión informativa é solo para o seu paso a pleno, non a intención de voto real sobre os asuntos particulares que se votan. Eu non podo abrir a boca nunha comisión informativa se non teño toda a información. E o que me queda cando chego a pleno é, a información que teño, decir o que podo. Decir o que podo, o que averigüei e o que conseguín sacar en claro. Porque información por parte do goberno con respecto a isto e a ningún outro tema que competa a este Concello. A ningún. Nin hai información, nin hai transparencia, nin hai diálogo. E o pouco diálogo que hai é forzado por votos en contra nos plenos ante determinadas cousas, como pasou co POS e como pasa con outras cousas. Se non, a comunicación é cero. Cero absoluto. E o BNG, por moito que vostede se ampare detrás da cidadanía, o BNG lle dixo dende un principio, e se algo ten o BNG que non ten vostede, é palabra. O BNG non asina un cheque en branco a ninguén. A ninguén. Vostede verá como quere terminar este mandato. Quere terminarlo así, co mesmo enfrentamento que dende o principio. Vostede mesmo. Vostede mesmo. O BNG non varía a actitud. O BNG non varía o que dixo. E o BNG ten coherencia. O BNG ten coherencia. E ten palabra. Do mesmo xeito que, a pesar de que vostedes non están cumplindo o acordo de gobernabilidade, o BNG sigue mantendo firme ese acordo porque o BNG plasmou unha asignatura. E o vai a cumplir, claro que o vai a cumplir. Moi ao noso pesar. Non vai a vostede a pensar. Moi ao noso pensar. Porque vostedes, nin vostede personalmente, nin o conxunto do seu goberno, se merecen nada.
porque non están facendo nada por este povo. Por moito que poñas cara de risa, Chus, porque realmente, ás veces, sí, Señora Rey, efectivamente. por favor. Chorar, acabará chorando moita xente, desgraciadamente, polas súas actuacións e pola súa política autoritaria e de autobombo que levan xestionando dende o ano 2023. Muchas grazas, señora Rey. O Partido Popular ten algo máis, algo que aportar. Vamos a intentar aportar. Eu, escuitando despois o que acaba de ser na súa intervención, sigo afirmando que non afirmaba iso ao principio, que é un manipulador, non? Doime, sí, doime. Pero bueno, o tempo irá poñendo cada un no seu sitio, as obras e as formas de actuar tamén irán actuando e irán facendo. Como usted ben dixo, eu na comisión informativa preguntei, porque a licitación do programa Babel había quedado xerta, había preguntado, e non viña, non viña, porque estou falando, non viña, non o vin na documentación. Por iso lle dicía que era importante esa xunta de portavoces na cal os técnicos de servicios sociais nos podrían explicar ese tipo de cousas. Considero que é a mellor maneira cando non se ten un goberno en maioría, porque despois pode pasar o que non debe de pasar. E iso é unha consecuencia que hai un responsable, que en este caso é vostede, porque é o alcalde. Falaba tamén de, non se sabía, de os plazos. Se non me equivoco, saen as bases publicadas no BOC o 2 de decembro de 2025 e abre o plazo o 9 de decembro. E fecha, acaba, remata o día 15 de xaneiro. Como vostede ben dicía tamén, na comisión informativa, e sabe como actúa o Partido Popular, sempre dicimos que nos abstemos porque nos reservamos para pleno. Mais dunha vez o teño dito, máis dunha vez non, prácticamente sempre. Como non existe a figura de reservarse para pleno, o que facemos é absternos, para despois poder vir ao pleno previa reunión do grupo e analizando pormenorizadamente a información que se vai tendo desa comisión informativa, máis algo máis que podamos aportar, pois sacar o mellor posibilidade de sacar un voto o máis adecuado posible. E tamén, vostede decía que a situación é a que e que a oposición tuvo toda a información. Eu considero que se esa información que se nos aporta, que creo que foi o viernes ou o xoves para a comisión informativa, como decía a concelleira do BNG, estuveron un mes e medio para preparar, considero que a mellor maneira é dar tempo e alternativas se presentarían sempre e cando hai disponibilidade por parte de vostede de negociar. Vostede, xa o dixen antes, ven aquí, presenta, non en este caso, que é un post social que é importante para o sector da población que o está pasando moi mal, pero vostede ven aquí e presenta igual que os orzamentos, que lle votamos en contra, e agora o que pretende é tamén que lle votemos a favor. Como lle dixen, non lle votamos a favor por vostede. Lle dixen, quero que quede moi claro que lle votamos a favor por eses veciños que non son responsables da súa actuación. Polo cal, vamos a manter esta liña, será a única e a última vez, como lle dixen antes, de que pagamos isto. A partir de agora, vostede ou se senta a negociar, ou se senta, polo menos, a escoitar, ou senón, desde o Partido Popular, a postura non será a mesma. Moitas gracias. Eu vou contar algunhas cousiñas para que todo o mundo sepa e sobre todo porque agora o BNG que grava os plenos, pois tamén que a xente o poida ver. Mire, vostede na comisión correspondente preguntou se había informe de servicios sociais sobre estas propostas. Quer decir que non levo o expediente. E non estou falando un expediente dun RPT que ten tomos e tomos, non. É que falo un expediente que ten canto? 20 páxinas. 20 páxinas. Vale? Entón, vostedes tiveron, desde que se convocou a comisión se debeu convocar o xoves da semana pasada. Do xoves a luns, facer 20 páxinas. Vale? Na comisión viñeron aquí e non realizaron ninguna proposta. Ninguna proposta. E despois teñen hasta o xoves, que é hoxe, para volver a analizar o expediente, que sigue sendo o mesmo. É dicir, non hai máis información da comisión ao pleno. É a mesma. E, insisto, é un expediente, e aquí o teño, é isto. 10 folios, 20 páxinas, se quere.
Vale? Creo que a estas alturas da película todos seremos capaces de ler 20 páxinas en unha semana. Ou sequera, pois neses 4 días que hai entre a convocatoria e a comisión informativa e non presentarse aquí facendo preguntas en terse lido o expediente. Pero insisto, é que vostede me di o mesmo e o contrario, porque me dice, sí, é que o que vostede presentan é necesario. Entón, pois cal é o problema? Si é necesario, que decir, isto non ten ningún sesgo político, é o que nos transmiten os técnicos de servicios sociais, pois había que dedicar isto para isto e para isto. Pois é a proposta que traemos. É dicir, hai outras que teñen máis componente político das que pasan por aquí, pero esta non. Esta precisamente non. Entón, por suposto que non é para axudar ao alcalde, claro que non. O sea, é para axudar pois, a xente que ten unhas necesidades e que non pode pagar pois, o seu aluguer nun momento puntual ou que non pode facerse cargo de determinadas facturas ou que necesita unha axuda para a escolarización, en fin, ou para estes programas para axudar as persoas migrantes. E o tema dos botóns do pánico, bueno, pois vimos tamén cales son os peligros que desentraña pois traballar no servicio de axuda ao fogar e creemos que é unha boa medida para que as traballadoras pois, se sintan máis seguras e que teñan unha mellor cobertura a ese respecto. Entón, eu creo que non lle acaba de quedar claro cal é o funcionamento das comisións e do pleno. Nas comisións vostedes poden presentar alternativas, poden enmendar as propostas que trae o goberno e non o fan. A información a teñen, pois, como é perceptivo, cando a lei o establece e o noso regulamento. O tempo de anticipación que se establece. Vostedes lle pasan, no Parlamento, vostedes lle pasan a oposición. Eu lle pregunto, vostedes no Parlamento lle pasan a oposición a información antes do que marca a lei? Non creo. Entón, por que exixen que se faga aquí? Porque vostedes non teñen maioría Rei, non absoluta. estou falando con vostede. Non estou falando con vostede agora, estou contestando ao Partido Popular. Es que de verdade. Porque se lle contesto a vostede é que realmente xa non sei de que acabou falando. O cinismo é supino. Bueno, pois moi ben, vostede fala valoracións, pero eu creo que as persoas que vexan o seu vídeo o saberán. Vostede sempre exixe diálogo. E eu me pregunto, a cidadanía realmente cree que se pode establecer un diálogo con vostede? Co carácter, co temperamento que vostede ten, ca forma de relacionarse, cas descalificacións constantes que vostede arroxa en calquera conversación. A cidadanía que lle vai a quedar claro que o BNG e esta persoa, esta concelleira en particular, ten palabra. Se digo que sí, vai a ser que sí. E se digo que non, vai a ser que non. Eu, xa para finalizar a miña intervención, Vostede non. que respecta a súa posición, a posición do BNG, eu lle digo, grazas ao que se aprobe hoxe aquí, pois vai haber casi 70.000 euros para axudar a cidadanía de Padrón que está pasando mal. E non vai a ser pola aportación do BNG. Isto vai a sair cos votos a favor, e hai que decirlo, do Partido Popular e do Partido Socialista. 12 votos desta corporación. Vaya, ahora sí lle vale. A maioría absoluta. Eso é maioría absoluta. Se dá conta? 6, no. Fronte ao voto 12, en contra. Sí. Fronte ao voto en contra, único voto en contra. Sí, o voto en contra do goberno, non da cidadanía. Non terxiverse. Voto en contra do goberno, que está en minoría, que ten 6. E que saque o que queira sacar aquí, adiante, ten que negociar. Lle guste máis ou lle guste menos. Nada máis. Nada máis. A concelleira delegada de área, señora Sacovigo, quere realizar unha aportación. Hombre, pois sería a primeira vez. Adiante. Exactamente, sería a primeira vez, porque é necesario. Non necesito nin gritar, nin insultar, nin pedir nada deso, nin facer nada deso. Estou todos os días en servicios sociais. Vexo exactamente o que hai. Sei as necesidades que temos. Son moitas. Gustaríame, como día a voceira do bloque, ter a posibilidade de dar moito máis de que damos. Non parece. Pero é que neste non lle parece a vostede porque non vai por ali moito, pero vai a pasar a niña. Señor Conde, a usted tamén le quero decir. Señora Rey, por favor, doy as mantenha gracias compostura. por votar, pero Ay, tamén bueno. digo unha cousa. Todos Señora estes Rey, cargos, espera un momentinho. Señora Rey, por favor, É que de manteña, verdad.
Vou a decir como Señora Rey, a tenente alcalde señora Chus, Rey, non vou chorar. manteña silencio, por Non favor, vou e manteña chorar. unha actitude de respeto que De acontece. verdade. Por Todos favor. estes cartos que veñen no POS, por si non o saben, van prácticamente todos para alimentación. Tamén van para educación, que os nenos teñen unha profesora, os nenos que non teñen medios, teñen unha profesora para que lle axude en todo. Moi boa, por certo, non temos nada que decir deso. Pero hai familias neste momento que temos pedidas as PNCs, temos pedido a risga. Non é culpa do goberno de Padrón, non é culpa deste goberno de que arriba retrasen as cousas. A esa xente estamos lle pagando, e voulle decir máis, o millón non lo debería decir, pero voulle decir, incluso do meu bolsillo, barras de pan e do bolsillo dos empleados, das técnicas e de xente de servicios sociais. Adiantamos cartos. Os meus non os recupero, que o sepan, porque eu sí que teño palabra. Sí que teño palabra. Bueno, E hai nenos que, hai nais que veñen para pedir para un pectós que non teñen para os nenos. Entonces, como nos vamos a plantear? Grúas, temos as que podemos. Como nos vamos a plantear todo ese montón de cousas que se piden se non temos para axudalos a pasar o mes? Explíqueno vostedes. E non digan que votan ahora, votan en contra, o sea, votar de cara a este goberno, que votan a favor polos ciudadanos. Votan a favor porque sabe que lle interesa votar a favor. E porque é unha causa xusta. E o mismo lle digo ao PNG, debería de facer o mismo. Unha persona ante servicios sociais, nunca pode ter un no. Non teño un no. Señora Rey, non ten a palabra. Bueno, por Non ten a alusións. palabra. No, pero espere, non ten a palabra aínda. Non pode falar vostede cando lle dé a gana aquí neste pleno, sabe? Creo que ninguén dubida, Mariló, da tua implicación, incluso persoal, a hora de axudar aos demais, especialmente a infancia. Bueno, en todo caso, agradecido polo traballo que faz e creo que eso é extensivo a todos os técnicos, as técnicas de servicios sociais que fan un traballo inxente con moi poucos recursos como dixeches. Creo que isto é algo que tamén o Partido Popular debe saber, porque tamén gobernou e sabe que sempre os recursos son máis escasos que as necesidades. Agora sí, señora Rey, ten a palabra. O cinismo é supino. O cinismo é supino. Escorarse detrás das necesidades da poboación é que o único que me queda por decir é que lles falta foto. Lles falta foto. Eu, de verdade, unha cousa que se está discutindo aquí, que é a transparencia, que é a negociación, No. que é a cooperación. Señor Rey, non se está discutindo Está- eso. Se está discutindo unha cuantía para os servizos sociais municipais, unha aportación da Deputación aos servizos sociais municipais que non se entera vostede do que se está discutindo aquí. Si me entero, si. No, eu creo que non. Sí me Porque está entero. vostede falando de todo menos do que hai que tratar. Se o considera Bueno, cando si me remate- saca a palabra, porque Señora me Rey, interrompe, non lle saquei a puedo falar, palabra. porque no reitero, Señora pues, Rey, estupendo. estou dicindo que cando vostede remate, é dicir, o que considere, o señor García Dios terá a palabra. Acaba, que non teño prisa ainda. O jefe non me dá hoxe. Aquí non se está falando si hai esas necesidades ou non. Pois Se debería. está discutindo a que vai destinado estos cartos que veñen da Deputación. Para eso, se vostedes tivesen maioría absoluta, poderían destinalos sin ningún tipo de consenso e poderían sacar as partidas da mellor maneira que vostedes consideraran, como estaba facendo hasta ahora o Partido Popular, que tiña maioría absoluta e efectivamente destinaban as partidas como lle daban a gana. En este momento vostedes non teñen maioría absoluta, que parece que es que non o dan entendido. Aquí hai 13 concelleiros, vostedes son 6, non teñen maioría absoluta. Queiran sacar o que queiran sacar,
teñen que negociar ou lle guste máis ou lle guste menos. Pois para E eso ademais, teñen que negociar, en principio e en primeira instancia, con quen o mandato das urnas lles propuso aí para negociar. Por eso, o convenio e o que asinamos o convenio de gobernabilidade non o asinou o PSOE co Partido Popular. O si? Asinou co Partido Popular? Non. Asinou no co BNG. Señora Rey, veña, Donde ateña esa asumíamos- cuestión, por favor. Ateña Esa cuestión. E segundo, vostede ten a comisión informativa para negociar o que considere negociar e nunca o fan. Sempre veñen ao pleno con este argumento. Porque vostedes, independentemente de cantas veces repitan a mesma mantra para intentar enganar, justificar e demais, as comisións informativas, que un tema vai á comisión informativa non quere decir que non sexa xa debatida antes, ou sexa comunicada, ou sexa transmitida con maior transparencia, diálogo e cooperación posible. Eso non o fan. Entón, hoxe o tema é esta partida da Deputación para Servicios Sociais. Pero é que podía ser calquera outra cousa, que vostedes non se dan enterado. E por encima, justificalo desta maneira é que me parece dun cinismo supino e elevado á máxima potencia. A máxima potencia. Ahora, efectivamente, o BNG non ten unha mesa en servicios sociais. Efectivamente, o BNG non está gobernando. Están gobernando vostedes. Moi ben, pois me parece ben que o teñan presente. Señor García, por favor. Bueno, que non... Eu fui un concelleiro de servicios sociais, sei as necesidades que había, que hai, máis ben que había. Pero vexo, como de dicir, que paguei barras de pan e tal e tú. Esas son cousas que tamén non se deben decir. Porque para eso estamos e ganamos, ou ganades un sueldo e tal. Pero ese egocentrismo de estou falando eu, estáseche contagiando. Entonces, como di o alcalde, vamos ao que vamos, non a levar a pelota sempre po noso campo, nada máis. Bueno, a ver, señora García, eu creo que xa estamos, xa está. Hombre, lle vou contestar. Lle contesto con tranquilidade, eu creo que o que di vea, si, non... Pero aquí estamos nós como salvadores. No, García, señor García. Sí, bueno. Eu creo... Eu teño 64 anos, ou vou facer. Bueno. Entonces eso tamén vale moito. Eu digo, non lle fai ningún favor defender o BNG que en canto pode lle arrega tamén con a todos. Eu non estou defendendo. Ai, por favor. Estou dicindo Por favor, que non podemos defendernos o noso campo cando nos interesa. E cando non botar as pelotas por outro. Nada máis. A política, todos sabemos como funciona. Pero estamos falando de servicios sociais, non estábamos falando de política. Pero en todo caso, lle digo, estamos falando de servicios sociais. En todo caso, lle digo, creo que é de sobra coñecido cal é a implicación e o nivel de solidaridade que ten a Concelleira de Servicios Sociais, moito máis alá do seu cargo como delegado de área. Non, pero me refiro, máis alá deso, na súa vida persoal tamén ten unha implicación de sobra coñecida que digamos que evidencia esa sensibilidade que ela ten. Sin máis. Señor Rey Conde, nada, por aclarar simplemente algún detalle que usted deixa así entrever, manipulador nato, hai que reconocerlo, móvese moi ben. Deixo a sartén ao carro. Claro, porque, vamos a ver, porque usted está intentando engañar a ciudadanía, pero bueno, xa digo que o tempo pondrá cada un no seu sitio. Cando vostede di que na comisión informativa podemos presentar alternativas, vostedes xa teñen un traballo previo dos técnicos que tardou neste caso un mes e medio. Si isto se podría haber evitado con a xunta de portavoces e explicándonos o que acaba de explicar a concelleira de Servicios Sociales desde o punto técnico das traballadoras sociais, explicándonos todo. Está no expediente, señor Rodríguez Conde. Ahora, por favor, permítame. Está no expediente.
que me estás, mire que intento ser bastante considerado, xa que estamos na casa de todos, pois intento ser bastante considerado. O que viña dicindo. Isto todo se podría haber evitado e poder estar dando e demostrando á ciudadanía que somos xente seria e coherente, vale? Porque estamos falando dun post social, non estamos falando de política. Por iso que a min me doe. E despois, vostedes xa sei que está pensando máis en, parece que en marchar de ser alcalde de Padrón, pensando no Parlamento, porque sempre saca o tema do Parlamento, cando eu hoxe estou aquí como representante municipal. Xa sei que lle doe, xa sei que lle doe, e vai lle doer máis. Podo asegurarlle eso. Tamén, outro dos temas. Cando falaban de que os cartos son os que son, é fácil. Cando estean preparando e organizando os orzamentos, dediquen máis cartos a servicios sociais, a emerxencia social. Levan anos con a mesma partida específica de emerxencia social. Non dediquen 100.000 euros á festa da Pascua. Eso é gobernar. E agora non veñan aquí a decir que pagan, igual que outros. Eu podo asegurarle que calquera dos que está aquí colabora sempre que poida que as persoas máis necesitadas, porque somos todos así. Pero bueno, cada un é como é, e así iremos demostrando con traballo, esforzo, responsabilidade o que estamos facendo. Así que, volvo a decir, xa sei que non lle gusta, o Partido Popular vai a votar a favor. A mí me gusta eso, xa o sei, Entón, moi ben, pero non por vostede, vale? Que lle quede claro, non por vostede, sino por eses veciños que non teñen a culpa de como vostede está actuando. Vostede está actuando de unha maneira como se tuera a maioría e fora aquí o que manda. E tense que sentar coa oposición. De feito, despois ao acabar este pleno, vamos a sentarnos para falar das obras do POS, porque tamén no seu día tivemos que votar en contra. Non queremos chegar a ese extremo. Queremos ir por a senda do diálogo. Pero vostede está facendo todo o contrario para ir por esa senda. E despois sacará eses titulares, tendrá a eses medios de comunicación pagados para que lle vendan o que lle teñen que vender e al final pensará que vostede é o. Pero bueno, como dicía un amigo meu, xa non chove como chovía e xa veremos dentro de ano medio o que pasará. Este que está aquí vai estar aquí, non no Parlamento. moi ben, este que está aquí xa dimiteu para irse ao Parlamento. Bueno, sometemos a votación esta proposta. Votos a favor, votos en contra, ninguna abstención, queda aprobada a proposta. Non habendo máis puntos incluídos na orde do día, levántase a sesión.